Tutorial rápido de Canva. Ola a todos e a todas. Vou dicir rapidísimamente como se usa Canva, non ten moito. Eu entro en Canva co meu correo de Gmail e unha vez que entro en Canva o que vexo é este escritorio. Aquí tedes todas as posibilidades e máis que podo chegar a facer con esta ferramenta. Podo facer documentos, podo facer presentacións, vídeos, etcétera. Pedimos unha presentación, pero o documento quizás é moito máis fácil de facer, porque é como un Word, pero permite facer cousas moito máis chulas e seguro que máis rápido. Entón, vou activar o documento. Como vedes, aparéceme totalmente en branco. Entón, así un pouco máis difícil, porque non tes así un formato chulo de base sobre o que traballar. Entón, eu prefiro ir a plantillas e entón aquí vedes que me aparece portada, portadas, fondo, táboa, un montón de cousas. Pois escollo o documento, vale? No documento, se eu lle dou a ver todo, teño moitos tipos de documentos, o que pasa que non todos podo escribir de xeito gratuito, pois nunca podedes escoller os que teñen a coroa, porque eses son de pago. Persoalmente, a min gustoume moito estes que están aquí ao inicio. Pois veña, imos meter este. Pero, claro, isto xa ben feito, entón agora tú o que tes que facer é ir cambiando. Ir cambiando, e como se cambia? Moi fácil, dobre clic, temos que agardar, ábrese esta ventá co que quero cambiar. Outra vez, dobre clic, e escribo a casa da Limia. Vale, perfecto. E agora gardo. Gardar. Vedes que non se lé a casa da Limia, entón, pois, claro que teño que estirar un pouquiño ou facer máis pequeniña a letra para que me caiba. Volvo darlle dobre clic e reduzo a letra, está en 167, pois menos, ata que me entre nese cadro, claro. Vou reducindo a letra e aí xa teño axustada a este cadro. Que me permite? Permíteme duplicar etiquetas, é dicir, se quero no documento 2 veces este cadro, pois doulle a máis e duplícame. Permíteme eliminar se non me gusta o cadro, permíteme facer unha chea de cousas. E cando teño dobre clic, podo escribir, cambiar o tamaño, cambiar o tipo de letra, usar a negriña, usar o subliñado, colocar as letras en distintas posicións, porlle efectos, se quero que saia unha especie de vídeo con animacións, pois aí nos efectos teño moitas cousas, por exemplo, poño fondos, bueno, vedes que unha pasada, ten moitísimas opcións, máis que un Word, que quero que me apareza así porque queda moi chulo en semicírculo. En fin, isto é cuestión de ir probando cousas. Entón, a min gústame así. Pois veña, gardar. Sempre hai que darlle a gardar. E agora, eu poño aquí o título que queira porlle. Escribo, veña, pum, pum, así. E agora marco isto de azul, que é o que quero xa sustituir polos meus propios textos. Entón, empezo tamén a escribir, vedes, simplemente, facendo así. Que quero meter unha imaxe? Fácil. Teño que ir aquí, a arquivos, vale? Subir imaxe ou vídeo e aquí busco no ordenador ou no móvil a que queira subir. Eu xa teño aquí subida, pois veña, arrastro, sin soltar o rato e poño onde quero. Como me queda super grande, vou a encoller, aí. Entón, esta podería ser, pois, unha imaxe relacionada coa casa. Podo cambiar a posición, claro que podo. Pico nela, uns 3 puntiños, e, bueno, aparecen aquí moitas cousiñas, vedes? En alinear, pois en aliñar, podo a por na esquerda, na dereita, no centro, onde eu queira. Pois vou a por, pico nela, veña,
poño non, esta quero que veña aquí case na marxe da dereita. Podo porlle marco, vedes, cambiar o grosor do marco, cambiar o tipo de marco, podo facerlle así algún efecto chulo, mira que bonito queda, vale? Todo iso. E despois no das letras marco sempre de cor azul e agora podo cambiar aquí o tipo de letra, o tamaño, a cor, polas en negriña, dicir como quero que aparezan, pois sempre hai que escoller esta das 4 rayas porque así as liñas chegan ata o final, todas, empezan todas a mesma altura e rematan á mesma altura, que é como ten que facerse. E así, non ten máis cousiñas. O básico é iso. Despois se quero meter elementos do propio programa, mira, que quero meterlle aquí, veña, un termómetro, pois arrastro o termómetro, aí está. Moi grande, reduzo, non pasa nada, podo reducilo todo o que queira e podo colocalo onde me pete, a dereita, a esquerda, no centro, é igual. E así, non ten máis historias. Despois, que eu sigo escribindo, pois sigo escribindo, non pasa nada. Non vos preocupedes porque isto escribe todo seguido, pero el vaiche cambiando cando pasas a PDF, vaiche facendo distintas páxinas. Que quero meter changalladas, cousiñas que lle dean así, que fagan un arquivo máis chulo, pois este máis que me aparece ao final da folla e aquí podolle meter cousiñas que teñan que ver co diseño. Volvo esperar, que lle meto? Podolle meter cadros de texto, podolle meter o que queira, pero sempre teño que guardar, eu non vou guardar porque aí non puxo nada. Volvo outra vez a este máis, podolle meter un título, vedes? Aí metín un título, podo meter subtítulo, podo escribir, sen máis, bueno, pois empezo a escribir, para escribir teño que activar corpo. Podo meter unha táboa, podo meter un salto de páxina. O salto de páxina quere dicir que todo o que poñas nesa folla non se vai mover, vai quedar nesa folla. Entón, cando empeces a escribir, o que empeces a escribir, vaicho escribir na páxina seguinte. Podo meter viñetas, cando fago unha enumeración, podo facer columnas, podo por citas, podo por a data do traballo, pois veña, vamos por a data. Vou meter esta, aí tedes, vedes? Xa vos pon a data. Que máis? Podo meter unha gráfica, podo meter emojis, que ao mellor veña, quero meter algún no traballo. Entón, dache moitas posibilidades que con outro tipo de programa non tes. Co Word non tes nada disto, vale? Despois non me teño que preocupar por ir engadindo páxinas, eu vou escribindo e punto, e el despois vaime repartindo. Cando queira cambiar de páxina, pois entón sí que o que teño que facer é meter un salto de páxina, vedes? Xa estou noutra páxina. Sigo escribindo e nunca se me vai mover o que puxen nesta páxina, vai quedar nesta páxina. Entón, sempre que queirades facer isto, cambio de páxina, pois doulle aí, doulle a máis e ale, salto de páxina, que estaba aquí abaixo. Onde? Xa, aquí, salto de páxina, e xa está. Unha vez que... bueno, tamén hai que cambiarlle o nome. Voulle por a casa da liña. O nome cambias aquí. A casa da liña. Houbo deste traballo que che vai guardando todos os cambios, non necesitas ir tú guardando nada, que xa cho vai guardando. Vedes esta nube con este ok? Pois iso é o que che indica que todo quedou perfectamente almacenado no propio Canva. Unha vez que remate o traballo que teño que facer, pois vou a compartir, vale? E entón, se quero compartir o enlace ca profe, pois solo ti tes o enlace, non, calquera persoa que teña o enlace pode entrar e velo. E aquí poño ver para que non me anden cambiando nada do meu traballo. Copio o enlace e mándollo a profe nunha mensaxe ou a quen sexa. Que quero descargalo, que debedes descargalo, pois descargádelo en PDF.
PDF estándar, perfecto, doulle a descargar e listo. Xa me está descargando e isto é o que eu fun facendo. Vedes como hai distintas páxinas, vale? Sempre respetando o que eu lle puxen de salto de páxina. E aquí o tedes como PDF, non ten máis historias. Despois, se vou a arquivo, perdón, aquí as raíñas, volvo darlle outra vez para ir ao inicio e aquí apareceme todos os meus traballos. Este é o que acabo de facer, que non me gusta, pois borro, vale? Veña, mover a papeleira porque era unha chafallada. Este tamén é outro que teño aquí feito, que tampouco me gusta, este tamén o vou borrar, vale? Ides borrando, e se non queredes borrar, pois queda todo almacenado aquí, vale? Estes son os meus canvas. Que quero facer unha presentación? Pois tampouco ten maior complexidade. Vou a presentación e en presentación escollo o diseño. Diseños hai moitos, pódolle por que tipo de presentación quero e entón xa vou a tiro fixo. Por exemplo, vou a unha presentación, a ver se hai unha presentación sobre a casa. Extrañame. Pois sí, hai. Veña, gústame esta. Doulle aplicar 11 páxinas. Pois sí, quero esta. E entón aquí, mira que fácil, eu vou escribindo e quero cambiar, sempre que queirades escribir no que xa está escrito, dou dobre clic e agora empezo a escribir. Que quero cambiar esta imaxe, porque quero subir unha das miñas, pois dobre clic, a ver, fago outra vez, non, nin dobre clic, só un clic, elimino e agora vou a arquivos do meu ordenador. Non teño ningunha casa por aquí. Mira, teño aquí un castelo. Pois veña, e agora vou adaptando a imaxe. E así, non ten máis ciencia. Como vos dixen antes, dende esta nube paso a subir arquivos e el busca no meu ordenador ou no meu móvil. En elementos son imaxes que hai dentro do programa. Poslle aquí cal queres buscar e saiche de todo. Casa. Nós imos meter as nosas propias fotos, pero ao mellor queredes meterlle algunha frecha ou algún detalle así para facer máis divertido o programa, máis divertido o traballo. Oi, que puxen detalle, Xesús. Veña, voulle por flecha. Flecha, non, bueno, pero entendeu. Puxen flecha. Aí estamos. E entón apareceme varios modelos de flechas, as que teñan a coroa non se pode meter, pero, mira, vou meter esta aquí, porque me queda ben, sinalando o castelo que despois vou comentar neste texto. E nada máis, é moi fácil. Aquí ainda me permite incluso poder debuxar, vale? Se quero rodear algo nunha foto, que eso tamén está moi ben. Pois mira, aquí ímonos centrar nesta parte da casa. Que quero meter texto? Pois moi fácil, doulle a T de texto, agregar caixa de texto. Vedes que me puxo aquí, case non se nota. Podo movela onde queira. Pico de azul, dobre clic, vale? Que me quede de azul, perdón, e aí empezo a escribir. Pum, pum, pum. Que quero cambiar o tipo de letra? Pico de azul, cambio o tipo de letra, agora está Canvas Sans, aí hai moitas, cambio o tamaño, cambio a cor, podo cambiar unha chea de cousas. Despois aquí aparecevos sempre o documento con todas as páxinas que ten. A páxina 1, páxina 2, entón eu unha vez que pique nunha páxina, podo eliminala, podo movelas, se quero que esta me vaia antes da 3, levo a palí, xa está. Presentación, podedes aquí animar as cousas, picades no que queirades animar, e entón, veña, imoslle por unha animación. Isto quero que me entre así, por si quero por a presentación como vídeo, pero é mellor como presentación en PDF. Pero se queredes unha presentación animada, pois picades en cada cousiña que queirades animar e dadeslle a animar e entón, pois as cousas